¡Vamos! 80 de 20 puxos esta fin de semana a domicilio ao Porto Marín. O resultado de 1-2 fixo que os de Juan se viñesen cos 3 puntos ante un equipo que non lle lo puxo nada sinxelo. Creo que fora da casa estamos mantendo un bon nivel e despois da derrota ante o Becerra pois era importante recuperar a senda da victoria e co cal si que foi un triunfo importante. Unha victoria que sobe 80 de 20 moitas posicións e que pode ser a inxección de moral que precisaba o equipo. A estas alturas de temporada, pois posiblemente o que hai que mirar son os puntos que vas facendo, máis que os postos na clasificación, porque a realidade é que o estar todos os equipos moi igualados a puntos pois dunha xornada a outra, podes oscilar varios postos, ben para arriba, ben para baixo, co cal eso a estas alturas non é o máis importante, pero sí que é certo que é importante ir sumando puntos para irse despegando un poquinho dos últimos postos, e bueno, ata o momento levamos 7 de 15 puntos, e seguro que podíamos acadar algún máis, pero tamén podíamos estar nunha situación peor e a valoración do tramo inicial de tempada é boa. Un comezo no que Juan ten moito traballo xa que dirixe a dous equipos, unha tarefa que este mozo chantadino está levando ben. Por lo de agora estou levando, a decir a verdad, mellor do que pensaba. A resposta a nivel de adestramentos de ambos conxuntos está sendo boa, a nivel de asistencia. No chantabe que quizáis era a experiencia máis nova para min, pois nunca adestrar un equipo senior, teño que decir que estou moito máis contento todavía do esperado, o traballo está sendo moi bon. É certo que nas primeiras xornadas os resultados non acompañaron, pero esperemos que o triunfo do outro día nos dé algo de inxección moral para seguir nesa línea e cos rapaces, pois, pouquinho a pouco, tratando de mellorar aspectos un pouco de formación a marxe dos futbolísticos e creo que pouquinho a pouco pois vamos conseguindo dar pasos nese sentido que é o máis importante e ademais pois estamos tendo a sorte de que o traballo está sendo acompañado con vitórias aínda que nesa categoría eso é algo secundario. O equipo que dirixe na categoría de cadetes comezou moi ben, xa que van invictos e son líderes. En canto a Chantada B, despois desta victoria, soben ata o medio da táboa. O vindeiro sábado, ás 6:30, enfrontanse no Sangoñedo Castro Verde, un equipo difícil pero co que tentarán facer os 3 primeiros puntos como local.